Bueno, por bons días. O motivo da roda de prensa de hoxe é poñer de manifesto unha situación que consideramos de completa, total falla de transparencia por parte do goberno local na convocatoria dunha praza de xornalista para este concello, non? Unha praza de xornalista na que se presentaron preto de 100 compañeiros vosos e que dos cales 70 foron admitidos e 28 foron excluídos. Neste senso, nos pedimos transparencia e pedimos responsabilidade ao goberno local porque consideramos que existe unha clara falla de transparencia neste proceso como expoñeremos agora. Porque ademais o proceso non ten as mínimas garantías de objetividade para as legítimas aspiracións dos preto de 100 persoas presentadas e porque ademais este proceso que para unha persoa para ocupala un posto con carácter interino realmente se podería quedar despois de xeito indefinido como laboral indefinido no Concello. En xeral, a política de persoal do Concello, que isto dá para outra roda de prensa, é a de continuos bandazos, crean direccións de área que depois non cubren ou tardan meses en cubrir, non son capaces de ter dotada unha verdadeira estrutura, non son capaces de atender as demandas continuas dos diferentes departamentos que piden unha reestruturación e que se doten de medios suficientes aos diferentes departamentos do Concello, e ademais ven celebrando procesos selectivos nun momento de máxima inquedanza, porque, como sabedes, o pasado día 17 de xullo, o ministro Iceta, que ora xa non está de ministro, pero, que estaba nese momento, fai uns días, aprobou o Real Decreto Lei que, precisamente, o que pretende a reducción da temporalidade en todas as administracións públicas e dotala de garantías e de seguridade xurídica no que é todos os procesos de provisión de prazas nas administracións, en concreto tamén nos concellos. O goberno local, facendo caso omiso destas novas normativas e sentencias que hai estes días, continúa na súa dinámica de tirar pa diante, e no outro día no pleno levou decenas de plazas para funcionalizar e para estabilizar, a que nos opuxemos, mentre non haxa unhas garantías claras de como se van a facer esos procesos, pero, eso, como dixemos, dará para outra roda de prensa. Neste caso, do que falamos é dunha praza de xornalista, que nos entendemos que non ten as garantías de objetividade tal como se está a celebrar e que non se están a respetar as aspiracións desos 100 xornalistas que se presentaron a devandita praza. Por que decimos que non existe transparencia e objetividade? Porque a valoración consiste nun caso práctico. Entón, o que din as bases é que a persoa se seleccionará, que esa persoa poderá estar hasta 4 anos no Concello, e, como diremos despois, se pode quedar de xeito indefinido no Concello de Santiago. O caso práctico, como di, consiste nas materias contidas no programa, na que a puntuación serán 60 puntos e que habrá que ter un mínimo de 30 para superala. E como se vai a valorar ese caso práctico? A correcta aplicación dos coñecementos, como, por exemplo, a claridade de ideas. Entón, nós consideramos que isto non é serio e que non existe unha mínima garantía de objetividade na celebración deste proceso selectivo e que non respeta as aspiracións desos 100 xornalistas que se presentaron a mesma, porque non hai tan siquera un examen tipo test, que é o normal nestes procesos selectivos, que primeiro haxa un tipo test que objetivice as probas e despois haxa o caso práctico e despois se bareme os méritos de cada un. E como non hai esa proba tipo test, todo consiste nun caso práctico no que, por exemplo, se vai a valorar a claridade de ideas. E nós consideramos que isto non é serio, non están establecidos tan siquera os subcriterios de como se poden valorar este caso práctico, porque se podía establecer, valorarase o coñecemento da normativa, valorarase o estilo de redacción, non existe absolutamente nada, e todo queda a máxima discrecionalidade. Por lo tanto, nós
consideramos que se trata dun proceso con unha clara falla de transparencia que non garantiza as aspiracións desos xornalistas presentados, non? E, ademais, non entendemos por que noutras prazas que se han convocado, como, por exemplo, as prazas de arquitecto, as prazas de técnico de administración e de arquiveiro, si se pon esa proba tipo test, e nesta concreto de xornalista non existe esa proba de tipo test e só existe a valoración dun caso práctico. Por lo tanto, esta é unha pregunta que lle facemos ao goberno local e esperemos que nos respondan porque non entendemos esta total discrecionalidade nesta praza que pode estar dotada aproximadamente con 35.000 euros e que pode estar hasta 4 anos no Concello, pero ademais, como sabedes, o outro día tamén, a semana pasada, o Tribunal Supremo ditou unha nova sentencia na que di que os interinos que leven máis de 3 anos se convirten en indefinidos nas administracións públicas. E, polo tanto, nós creemos que aquí, entre que o Tribunal Supremo pronunciouse estes días, entre que hai unha nova normativa publicada estes días, os procesos selectivos do Concello teñen que adaptarse a esa nova normativa estatal e a esa nova jurisprudencia do Tribunal Supremo. E non deixalos a libre albedrío das interpretacións con total discrecionalidade na que se valora simplemente un caso práctico. En definitiva, nós o que queremos poñer de manifesto é que consideramos que se teñen que respetar esas legítimas aspiracións de preto de máis de 100 persoas presentadas, das que 28 foron excluídas, pero que continúan no proceso 70 persoas. E que creemos que valorar unha praza de xornalista no Concello que se pode quedar de xeito indefinido simplemente cun caso práctico no que, por exemplo, que se vai a valorar é a claridade de ideas, pois nós consideramos que non é un proceso transparente e cando, ademais, nos demais procesos que se fixeron tamén temporais, como de arquiveiro, arquitecto técnico, traballador social, si se pedía esa proba tipo test, en esta en concreto, pois resulta que non se pide nada e todo está basado en un caso práctico non que, vamos a ver a claridade de ideas das persoas, non? Isto un pouco en resumen o que queríamos poñer de manifesto hoxe. Non sei se tedes algunha pregunta. Sí, bueno, este é un exemplo, imagino, como que querían ilustrar que lles parece que non se está levando o tema das contratacións e da interinidade ben no Concello, porque non sei que facía referencia a algo do tema do pleno. Non sei se podes explicar mellor. O tema do? Do pleno, que dixo vostede que xa... Bueno, nos referíamos a que, en xeral, aunque estamos falando deste caso concreto, que é a praza de xornalista, en xeral nos consideramos que a política de persoal do Concello depois de 2 anos é unha política de continuos bandazos, non? E que non se están a cometer as verdadeiras reformas estruturais que necesita o Concello, que demandan os departamentos das diferentes concellerías, no sentido de que se faga unha reestructuración, unha atracción de persoal, e, por exemplo, un día crean unhas plazas de director de área, outro día crean outras plazas no orzamento, ao mes as suprimen, depois as cambian, despois levan ao pleno un proceso de funcionalización e estabilización de decenas de plazas, sin saber como todo eso se vai encardinar nunha futura estrutura, e, por lo tanto, todo é unha política de bandazos continuos que non arranxa ningún problema. Si a todo eso lle sumamos que estamos nun proceso de cambios normativos no que precisamente o 7 de xullo se publicou un real decreto que o que trata precisamente é de ordenar todo o tema de persoal nas administracións públicas e que, ademais, a semana pasada hai unha sentencia do Tribunal Supremo na que establece como é o devenir dos funcionarios interinos, creemos que todo eso o que merece unha reflexión e o que merece é facer cos diferentes grupos da oposición e cas asociacións sindicais un consenso de hacia onde vai o Concello e non estar cada día sacando un collo da chistera ao que se nos ocurre. Depois sacamos unha praza na que pedimos un tipo test e na outra valoramos un caso práctico na que pedimos a claridade de ideas. E nos consideramos que todo isto é unha política continua de bandazos por parte do Concello. Muy bien. Gracias.
Gracias.